Moi bons días a todos e benvidos a este ano novo. Feliz ano aos que non nos vimos. Empezamos o pleno este extraordinario. Estamos todos, Paco Vilariño está conectado telemáticamente e estamos os 21. Por lo tanto, comenzo o pleno. O punto 1 é a ratificación da urxencia da convocatoria. Votamos. Pregúntalle a Paco. Ti que votas, Paco, na ratificación da urxencia? Tamén votar a abstención. Ben. Sí. Claro, pero é que é iso. Sí, pero é na proposta, é iso. É votar os recursos. O recurso que presentou Comisións Obreiras é máis a uso. Non, só o recurso. Votamos o recurso. Ben, entón, detemos a votación. Votos emitidos 20, máis un telemático de 21, abstención, e voto 20 emitidos a favor. Queres cambiar ti o teu voto? Sí, dúas abstencións, as do bloque, e a favor o resto dos grupos queda aprobado por maioría. Imos co punto 2, aprobación definitiva do orzamento xeral do Concello de Lalín, exercicio 2025. Como sabedes, estuve a pleno porque houve dous recursos, un de Comisións Obreiras e outro de uso. Entón, non sei se ti interves, Paz. Ten a palabra. Ola, bons días a todos e bo comenzo de ano tamén para todos. Pois ben, como dice a presidencia o alcalde, indicar que o día 30 e 31 presentáronse dúas alegacións ao orzamento por parte dos sindicatos Comisións e Uso. Admitíronse as alegacións porque estaban presentadas en tempo e forma, pero a previa valoración por parte da señora interventora se emite un informe desestimando as alegacións e, por tanto, que se manteña o orzamento nos mesmos términos que se aprobou no pleno do 5 de decembro. Polo tanto, hoxe se convoca e se celebra este pleno e se mantén a proposta inicial e ca proposta de alcaldía neses términos de que se manteña o orzamento aprobado cos seus documentos incluídos, que era o anexo de inversións, as bases de execución do orzamento e o anexo de persoal. Remitirase, unha vez que aquí quede dictaminado, remitirase para a publicación no boletín oficial da provincia, entrará en vigor con efecto do 1 de xaneiro. E pola miña parte, pois non teño nada máis que engadir. Moitas gracias. Ben, o punto este ben motivado. Realmente o que votamos é a desestimación dos dous recursos presentados. Se non houber estes dous recursos, o pleno o presuposto, o orzamento estaría aprobado automáticamente. O que pasa é que, bueno, pois hai quen se empeña en intentar poñer paus na roda, bueno, cada un ten os seus dereitos. Turno de intervencións, segundo turno de intervencións, bloque. Vos? Sí. Na proposta ponen desestimar as reclamacións segundo aprobar... É que aquí no expediente está mal. Mira. O que pon é, primeiro, desestimar as reclamacións presentadas contra a aprobación inicial do Orzamento Xeral 2025, considerando que tal argumentación non obedece a criterios legalmente establecidos. Sabedes que o orzamento podese impugnar por unha serie de criterios perfectamente definidos. Ningún desas alegacións está encadrada dentro deses preceptos polos que pode impugnarse o orzamento. E logo, obviamente, a parte 2 deste acordo é aprobar con carácter definitivo o orzamento. Por lo tanto, votade. Como outro punto máis? Pero por que non o poñedes aquí na convocatoria?
Na proposta, está posto na proposta. E terceiro, aprobe con efecto de carácter de 1 de xaneiro. A ver, son a proposta que tedes que ter na convocatoria é, a ver, desestimar a reclamación presentada contra a aprobación inicial do orzamento xeral, considerando que tal argumentación non obedece a criterios legalmente establecidos. Segundo, aprobar con carácter definitivo, unha vez resoltas as reclamacións presentadas ao orzamento xeral do Concello de Lalín para o exercicio 25, comprensivo do orzamento da propia entidade, nivelado en gastos e ingresos nun montante de 21.658.822 e o orzamento do organismo autónomo Padroado Cultural de Lalín nivelado así mesmo 751.350,85 euros, desglosados por capítulos que veñen aí a continuación. E logo, aprobar o anexo de inversións para o ano 25, ademais anexos do orzamento, aprobar as bases de execución do orzamento xeral da entidade, aprobar a plantilla orzamentaria e as tabas retributivas do persoal da entidade do Padroado Cultural de Lalín do ano 25 que consta nos expedientes orzamentos. Entón, son tres... Espera aí, é o terceiro. O terceiro, perdona. O terceiro é: o orzamento definitivo apróbase con efectos desde 1 de xaneiro e os créditos incluídos no mesmo terán a consideración de créditos iniciais. As modificacións efectuadas sobre o orzamento prorrogado entenderánse feitas sobre o orzamento definitivo, manter a vixencia das notificacións feitas do exercicio 2025 sobre o orzamento municipal prorrogado. É dicir, que todo o que veña con carácter do ano deste ano xa vai directamente a este orzamento e non vai ao prorrogado que sería do ano anterior. Non, porque o informe está global. O informe está global, xa, Rafa. Ningún dos dous recursos están desestimados. O orzamento podese impugnar por 3 ou 4, bueno, por 5 ou 6 cousas. E ningunha desas é ninguna do orzamento, nin uso, nin o DGT. Non, está incluído nun único informe. Van os dous. Vale, e intervencións? Alba. Non, non ten intervencións, simplemente aclaracións de que era como íbamos a votar e que era o que se iba a votar. Entendo entonces que ahora vamos a votar unha única vez. Votas unha única vez a esa? Sí. É unha única vez, mira, Si votas unha única vez. Engloba, desestimar as alegacións, aprobar o orzamento que quede definitivo cos tres anexos, anexo de persoal, o anexo de inversións e as bases de execución. E é o que se... E que entre en vigor unha vez publicado no boletín o día 1 con efectos 1 de xaneiro. Unha votación única. É unha votación nada máis, pero bueno, que o estimedes oportuno. É dicir, de alguna maneira, é ratificar o presuposto que votamos o outro día. O presuposto do pleno do 5 de diciembre. É ratificar o presuposto, entendo. Pero o que o recolla en acta o secretario e votamos todo xunto. Que recollan acta en secretario que o vosso grupo que as desestimacións que vos absteríades caso de que fora individual e que o orzamento que votades en contra. Vale. Ben, pois entón pasamos a votalo. É unha única votación, Si, manifestades o voso voto. A ver, se votastes o orzamento en contra, o normal é que votedes en contra. Claro. É que xa estades votando a favor, votando en contra, xa estades fadando a voto por das alegacións. Porque admitides as alegacións. Claro. A verdade é que, Susana, isto tiña que vir en varios puntos, Pero, a ver...
Eu non son técnico e non entendo, pero entendo que unha cousa son as alegacións e outra cousa é a aprobación definitiva do orzamento. Es que si no hubiera alegaciones no habría que hacer Ya estaba este aprobado el pleno, porque presupuesto. está aprobado definitivamente. Entonces están vinculados un punto con el otro, o sea, no existiría el uno sin el otro, por eso tienen que venir juntos. Es un tema de procedimiento. Ahora, cada grupo político puede manifestar, evidentemente, lo que considera oportuno. En acta, además, se puede recoger en Eu non acta. entendo así, porque se o orzamento está aprobado no seu momento, o único que se ten que votar sería a desestimación. Ese é o que entendo eu tamén. É que máis que podes estar de acordo, se aquí porque hai dúas, pero se houver aquí, de unha forma churrada, que podes estar de acordo con 10 e con unha non, ou con dúas. Sí, a lógica parece que debería vir cada alegación, votar cada alegación e logo votar en todo o orzamento definitivamente. Parecían lógico 3 votacións, pero ten que ser unha entendible. Sí, claro. Xa ten pasado máis veces. Sí, o que pasa que outras veces había unha César, ti alegación estás de sola acordo que con era iso? de uso. Era de uso, unha alegación sola. Vale, pois falta por votarme dela, e máis ti, Rafa, ahora están todos emitidos. Pregúntalle a Paco. Paco, ti que votas? Entón, 20 votos emitidos, 12 a favor, 8 en contra, máis un telemático 9, abstencións 0. Queda aprobado por maioría. Levantamos a sesión. Moitas gracias.